O Colexio Praia Xardín iniciará o curso co avance da súa rehabilitación integral. O Conselleiro de Educación afirmou que se prevén rematar as obras a comezos do 2027. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, visitou esta mañá o Colexio Plurilingüe Praia Xardín, en Boiro, para coñecer en primeira persoa o avance das obras de rehabilitación integral que se están a realizar. O seu departamento inviste máis de 1,1 millóns de euros na actuación que se está a desenvolver. Ante unha intervención de eficiencia enerxética que vai a renovar prácticamente ao 100% este edificio cunha nova fachada de xate que supón un gran aillamento, unha gran sensación térmica pois moi positiva, cambiando tamén o cuberto, as cubertas, que as luminarias, en definitiva facendo unha serie de intervencións que van a deixar o colexio prácticamente como novo. Non? Son medidas de eficiencia enerxética que van tamén supor pois a unha reducción dos consumos pois moi importante, estamos falando aproximadamente dun 30% de aforro de consumos enerxéticos e que é unha proba máis de que durante o verán, estamos aínda no verán, aínda que estamos xa moi perto do inicio do curso, pois neste caso a Consellería de Educación está desenvolvendo pois un número significativo de proxectos e de intervencións na intensa rede ou na extensa rede de centros públicos que temos en Galicia. Esta obra cumpre un dos obxectivos que persegue a Consellería de Educación, reducir o consumo enerxético dos centros. Rodríguez apuntou que as obras no Praia Xardín estarán en desenvolvemento co inicio do novo curso escolar. Ver un pouco cal é a evolución, me están dicindo que teñen aproximadamente un 25-30% de execución, se ve que está pois todo, digamos, en marcha e facer unha supervisión destas obras para agardar que se cumpran os prazos. Tamén dicirlle á comunidade educativa, aquí ao equipo directivo, que durante este curso, durante uns meses, van a convivir as obras ca actividade lectiva. Eso é moi habitual que se faga. Normalmente, cando hai un bo entendemento entre a empresa, e estamos falando dunha empresa que ten experiencia e o equipo directivo, pois hai lógicas molestias, pero que non interfieren de xeito significativo na actividade docente, e agardar pois que sexamos capaces de cumprir todos os prazos e a principios do ano 27 pois ter esta obra, este centro pois prácticamente como novo, con xate exterior, con novas ventanas, novas luminarias, nova cuberta. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, acompañou o conselleiro na súa visita ao centro e agradeceu o investimento realizado pola Xunta na súa rehabilitación. Un dos colexios máis antigos que temos no municipio cunhas carencias que eran significativas e, bueno, gracias á Consellería e ao Conselleiro, pois, bueno, hoxe estamos aquí vendo unha realidade e unha demanda histórica por parte do Concello e da comunidade educativa do arranxo deste edificio. Señalar que en Boiro temos 7 centros educativos tamén con deficiencias, aproveitar a ocasión que está aquí o Conselleiro e máis o xefe territorial para comunicarlle esas deficiencias que temos noutros centros, pero, bueno, agradecer ao Conselleiro pois a inversión que se vai facer neste colexio e que vai redundar na mellora educativa dos nosos nenos e nenas de Boiro. Ademais, o rexedor local fixo unha petición ao Conselleiro de Educación. Que temos que empezar a traballar para que os concellos se nos libere da carga de mantemento dos centros educativos que non temos competencia e que temos que ter persoal e tamén facer o mantenimento cando é unha competencia da Xunta de Galicia. Eu creo que é o sentir de todos os alcaldes, o caso que, bueno, ao final nadie o dice, pero creo que é unha oportunidade única para dicir que a Consellería ten que empezar a traballar de forma gradual e sacarnos esa carga económica que temos os concellos no mantemento dos centros, non? Igual que pasa cos IES e a formación profesional que se fai íntegra a Consellería, pois creo que hai que empezar a traballar nesa tal. Rodríguez recordou que o Goberno galego está a investir máis de 10 millóns de euros nos colexios e institutos do Barbanza no marco do Plan da Nova Arquitectura Pedagóxica.